En Galiza Metálica, Conexión Latina, unimos acentos. O metal fala a mesma linguaxe sonora. Moi boas, son Pate Castro, benvidas e benvidos a outro Galiza Metálica, o teu programa de radio 101% cultura, rock e metal feita, como non, en galego e portugués. E iso é gracias ao gran imperatore das ondas do extremo ao caos, Filipe Marta, do SOS Heavy Metal Radio Show, que ven aquí a colaborar, como non, no Galiza Metálica. Moi boa noite. Olá, Pati, é um prazer estar de volta aqui ao Galiza Metálica para mais uma sessão que vai ser certamente memorável. Vai ficar principalmente nos tímpanos daqueles que nos escutam estes grandes sons que vamos trazer nesta noite, que vai parecer interminável para muitos. Sí. A verdade que se avecina unha noite interesante. E digo que ven aí pois un metal brutal, unha conexión metálica con Latinoamérica, da que saímos, pois vamos, seguramente ben agradecidos todos, e sobre todo os nosos ouvidos e os nosos espíritus. Sim, sem dúvida, por isso mesmo iniciamos logo a destroçar tudo. Si vamos a comenzar ben quentiños. Estivamos a escoitar unha banda de Lisboa, unha banda que se chama Analepsy. Sim, são uma das bandas mais intensas do brutal death metal nacional, uma banda que, se não me engano, existe já desde 2012, 2013 ou por aí, não é? Por aí. Lendários. Já tem lançado grandes trabalhos, como é o caso deste novo single intitulado Sentient Decay. Oh yeah, hai que decir que están por xira en Suiza, así que visitade as súas redes sociales e empapadevos desas fotos brutales. E agora nos vamos a donde? Ui, para o Brasil. Ilusión a Brasil. Vamos entrar pela Amazónia. Rio Grande. Vamos
Vamos pela Amazónia, como dizes. Sí, ali en Río Grande do Sul encontramos death metal ben feitiño. Estamos falando dunha bandaza que está próximamente nun concerto do Wacken Open Air brutal. Sim, o warm-up, não é? Exatamente, estamos falando de Crisium. Sim, também mais uma daquelas bandas lendárias da cena não só brasileira, mas também mundial, uma banda de death metal e, em jeito de curiosidade, deixa-me dizer-te que é uma banda formada por 3 irmãos. Que curioso, É não verdade, sabia o isso. Moisés, o Alex e deixa lá ver, o Max. A ver, e o Max, É isso exactamente. Alex, Max e Moisés. É verdade, um responde pelo nome de Camargo, em termos de apelido, e os outros como Coslen. Coslen, efectivamente. Um usa o apelido do pai e os outros da mãe. Bueno, mira. É verdade, é isso mesmo. O Camargo do pai e o Coslen da parte da mãe. Está claro que tanto como en Cavalera como o Moslen, aquí hai bo material. Os brasileños gustalles facer as cousas en familia e facelas ben. Que imos a escoitar deles? Vamos escutar um tema chamado Blood of Lions. Vamos.
Galiza Metálica especial Conexión Latina. Do Atlántico a Latinoamérica. Riffs que unen culturas. Isto é metal en conexión.
hai que recordarvos que estades escoitando Galiza Metálica na Antena Miño na 106.0 FM de Braga en Portugal. E na Galiza tamén nos podedes atopar en Radio Piratona de Vigo na 106.1 e en Radio Filispín na 102.3 de Ferrol. Así que vamos, non será por ocasións, porque durante a semana podedes escoitarnos tanto o luns como mércores, como venres, varias repeticións os sábados, e xa... E ademais de todo iso, temos aí plataformas onde podedes visitar os programas en formato podcast, que é moi cómodo e podedes levarnos sempre postos, porque algúns de vos me decides que claro, son 3 horas, pois hai que repartilas, son 3 horas durante a semana, ao final non dan a nada, verdad? Sim, claro, e tem que se voltar a escutar vezes e vezes sem parar o Galiza Metálica para nos cultivarmos cada pormenor que seja por aqui difundido, não é? Estes pormenores, digamos, biográficos, curiosidades, são interessantes para, digamos, cultivar a cultura metal de cada um. Quen vos diría que ibades a escoitar un metal tan ben feito, un death metal tan ben feito, dende San Paulo, no Brasil, porque o que acabamos de escoitar son as brutalísimas Cripta. E a señora Fernanda Lira, non é? Como gusta. E a verdade é que están aí preparando unha próxima xira, están aí en ciernes, poñéndolle os dentes longos á xente. Sim, mas por enquanto isso não acontece, vão promovendo um tema novo chamado Dark Clouds, aquele que escutamos atrás, claro. Ben bom. E agora nos vamos a visitar tamén unha zona do sur, de América do Sur, en Colombia. Nos vamos a Bogotá, porque ali están Sovereign Spain. Sim, uma banda de black death metal. Exactamente. Brutalíssimos, com temas sobre ocultismo e cenas assim. Exactamente, bem como negros, bem coñeces. obscuros. Próximamente van a ter o día 27 de marzo un concerto, e así que están ben activos, e imos a escoitar Fallen, Vanished and Reviled. You have won nothing. Disgraceful, talented, I would endure
Podes escoitar o Galiza Metálica na radio ou en podcast, con novidades, clásicos e furia sonora. Bueno, que estivemos a escoitar que a min, vamos, teño aínda os pelos, Filipe, así levantaos. Sim, estivemos no Equador com uma grande banda e com um grande tema. Pois sí, Vamos estamos. por partes, não é? Bueno, a banda como se chama? Acho que se pronuncia que tens, é verdade. Vamos a que deixalo. tens, pai. Que tens? Tens, Pati, é? Pois teño un black metal ben feito, a verdade, brutales esta xente que comenzaron alá polo 2019 e que son moi interesantes, con un tema ademais, unha versión, non? Sim, de Annihilator, ben chula. e é curioso a banda de black metal fazer uma versão deste Human Insecticide, se não me engano, um tema inserido no primeiro álbum de originais dos Annihilator. Que te pareceu? Alice in Hell. Que te pareceu? Brutal, né? Rasgar. Bem negro. A verdade é que O me... carniceiro a dar-lhe. Pois, e nos vamos a escoitar a unha banda de thrash metal chilena. Sim, e já que estamos em tempos bem conturbados, nada melhor do que escutar estes Nuclear. Vamos alá. Unha Falta o cousa? nome do tema. É um tema ao vivo que se chama Waging War. Non, E outra coisa ainda. Estabas me olvidando unha cousa importante, que temos unha Quem diria? entrevista. Temos uma entrevista? Sí, unha entrevista. Conta-me tudo. Pois resulta que sacou un libro Jorge Fernández Taboada, que fixo unha historia del metal extremo en Galicia de 1990 a 1997 ou 98, e agora sacou para apoiar un Poéticas de Destrucción, que trata sobre a segundo temática das letras metaleiras, de que van. Así que nada, quedadvos aí tamén pendientes, porque próximamente imos a ter esta entrevista. E agora sí, agora vamos a saber que vamos a escoitar. Sim, como eu tinha dito, vamos chegar ao vivo com estes Nuclear com o tema Waging War. Oh yeah. All the mercy, not killing thoughts.
Galiza Metálica, en Antena Niño na 106.0 FM en Braga, Portugal, luns a medianoite e domingos a 1. A noite obedece o metal. Galiza Metálica. Moi boas, estamos con Xorxe Fernández, autor de Una historia del metal extremo en Galicia e agora mesmo o novo libro, Poéticas de Destrucción. Así que vamos a saludalo e a coñecer un pouquiño máis sobre isto. Moi ben, moi ben. Aquí moi contento de volver a estar outra vez por aquí nunha nova entrevista, non vou dicir que non. Eu encantadísima, vamos. Bueno, o primeiro de todo, saber un pouco, pois, como pasaches de unha historia del metal extremo en Galicia a este Poéticas de Destrucción. É unha a consecución de outra ou como é? Sí, realmente, bueno, realmente isto todo sai a partir dunha tese doutoral que se defende unha Universidade de Vigo fai 2 anos. Claro, tiña 2 partes moi diferenciadas. A primeira que aparece no primeiro libro, que é o que se refire á historia das bandas, e logo a segunda, claro, eu estaba no plan de estudios literarios. Entón, claro, non había máis remedio que poñese a analizar letras. Entón, o que fixen foi un pouco determinar nesa segunda parte da tesis o que eran as temáticas, digamos, do metal internacional deses anos, que publicábamos no principio dos 90, e logo ver como todas as temáticas aparecían reflexadas nas letras das bandas galegas desa primeira xeración, non? Entón, unha especie como de xogo de comparacións entre os temas que aparecen aquí, imagínate, a muerte, o horror, e todo ese tipo de parafernalia, e como eso realmente era captado ou recepcionado polas bandas de aquí, e como eles o adaptaban a súa música. E cando falas de morte, violencia, satanismo, estamos ante unha provocación ou ante unha forma de coñecemento ou autocoñecemento? Bueno, ten a doble función, o sea, por un lado sí que é certo que calquer banda de metal extremo, sobre todo nese inicio, buscaba un pouco o que se chama a estética de shock, non? O sea, de que calquer persona allea ao mundo que tal que dixera, estes tipos que fan, non? Entón, pues, claro, vai todo un pouco ligado, digamos, hai unha estética visual, evidentemente, pues, as letras moitas veces teñen que ir en consonancia co que se ofrece visualmente, non? Que sucede? A parte desta estética de shock, sí que é certo que unha vez que tú te pos a analizar as letras, empezas a ver así un pouco máis pro miúdo, non? Levaste algunhas sorpresas, non? De bandas que igual tú pensas que están asociadas a unha determinada corrente, igual tipo satanismo ou asesinatos, logo realmente, líricamente, tampouco hai tanta cantidade de letras que se refiran a eso, non? E logo tamén chama a atención moitas veces como hai moitas ideas que expresan ás veces de diversas formas, claro, cada banda é un mundo nese sentido, non? Pero que realmente sí que ten o seu reflexo con determinados movimentos filosóficos, non? O sea, non estou dicindo que a banda estuvera pensando quero mandar unha idea sobre o existencialismo, non? Pero é curioso como determinadas, digamos, das filosofías máis negativas, non? Sobre o que pode ser a existencia do ser humano ou, digamos, hacia onde vai o mundo, pois a veces teñen hai paralelismos, non? Nese sentido. Entón, claro, dá unha visión distinta, bastante interesante, máis que o superficial, non? E que encontras ti, por exemplo, de diferencia entre unha letra death metal e un texto literal un pouco máis tradicional? Home, as diferentes son bastantes, pero son que decir, xa por a extensión ou por a propia forma do que a estructura da peza literaria, non? Pero sí que é certo que, bueno, a veces sorprende porque sí, bueno, hai moitas letras que tampouco hai que buscarlle moito máis trasfondo do que xa é un significado literal, non? Pero sobre todo en grupos doom, sabes que sode ser sempre digamos, letras un poquinho máis elaboradas ou que teñen un poquinho máis de doble sentido. Realmente moitas veces case poden parecer algunhas delas. Pois mira, estou pensando, por exemplo, nas primeiras letras dos primeiros discos de Dark Tranquillity, sobre todo no movimento de Gote, por tanto saliu. Se a ti non che contan que é unha letra dunha canción, podría pasar por unha poesía, sabes? Porque realmente está a forma de escribir, todas as metáforas, todos os simbolismos que utilizan, e a construción das letras en sí poden pasar por unha poesía, non? Entón, aí encontramos un pouco de todo. Hai cousas que son relativamente simples ou que tampouco teñen máis un mensaxe moi claro, non? Tal, pero hai outras que sí que ten moito máis elaborado, non? Entón, hai unha especie de liña aí, unha zona gris que tes tú, que, bueno, casi podría pasar por literatura culta, non? Se o sacar do contexto de que realmente é unha letra dunha canción. Bueno, nesas capas de significado tan profundo ou máis profundo, non? Para quen non entendo metal,
Que é o que se está perdendo exactamente? Bueno, moitas veces hai moitas reflexións moi interesantes, sabes? E moitas ideas que, se digo, volvo a remitir outra vez o apartado filosófico, non? Entonces hai, digamos que hai, digamos, tanto moita reflexión sobre cal é o significado do ser humano na vida, non? O sea, para que esta vida, porque estamos aquí, hacia onde vamos, hacia onde vai o mundo tamén, o sea, que é o significado da existencia en sí. E logo hai moitas letras tamén de tipo introspectivo, non? Digamos, moitas veces cometuras de cabeza que podemos ter nós con nós mismos, non? A hora de, cando temos un día así un pouco menos animado, ou que vemos así, ou temos pasado según que tipo de experiencias, e moitas veces nas letras tamén se reflexa eso, non? Ese punto introspectivo de pensamentos que moitas veces nos vemos reflexados neles, non? Entón, bueno, se ti te quedas solo, que é o puramente visual, bueno, nin caso as letras, pois podes perder unha cousa que pode añadir máis significado que a banda en sí, e igual hasta verlo dunha forma distinta, porque ao final letra e música é todo un entendo que calquera banda trata de facer un todo compacto, sabes, que todo teña un concepto, o sea, máis claro ou menos claro, pero que sí que teña todo, digamos, unha solidez na proposta. E o que ti estás falando, pois eso, que a estética e o contenido, porque o metal extremo sempre foi un pouco acusado de superficial, non? Ou de exceso. Ti crees que este libro demostra ou conta o contrario? Home, penso que absolutamente. A ver, sí que é certo que moitas veces moitas letras non tiñan máis pretensión, digamos que de encher a línea de voz, variante, e xa está, non? Pero sí que é certo que un porcentaje moi amplio de bandas notase que hai moito cuidado. Na mensaxe que quere transmitir, nas ideas que eles defenden, xa sean esas do tipo que sean, non? Pero sí que teñen unha importancia. Nunhas casos, pois, parece máis, non parece menos, pero sí que a veces podes te sorprender con realmente o contido de moitas delas, non? Cambiar incluso a percepción que tiña sobre a banda, non? Pois esta banda, pois estéticamente, a min pareceme que pode ir desto, ou, sabes, ou sempre por ter lido entrevistas, danche unha idea un pouco do tal. E logo, a min pasou de ler moitas letras e dicir, conche, pois, ao final non é tanto como pensaba, non? Hai máis liñas de pensamento ou máis temáticas que as que, digamos, visualmente poden transmitir nunha primeira impresión. Curioso, ou seja, que moitas veces a estética como que elimina a posibilidade de que a xente poda acceder a ese contido con unha mirada máis limpa, non? Que é o que estás comentando. Sí, ou incluso condiciona, dices, bueno, se van desto, pues xa sei que retrabasar desto, non nin en miralas, sabes? Xa sei que vai ser unha repetición da mesma temática en 1000 combinacións distintas, non? E moitas veces, pues, non é así. Por bo e por malo tamén, sabes? Claro. E o metal sirve para describir o horror ou para canalizalo? Bueno, creo que funciona das dúas formas. O sea, por un lado, como descripción de horror, o sea, para que o lea a letra ou que ten capacidade de entender o inglés con unha voz cultural, non? Mentre escoita, pois é unha forma de descripción, non? O sea, o horror, por exemplo, no metal ten moitísimas formas, o sea, ten desde un horror, digamos, sobrenatural, que ten moita herencia do que é do terror gótico, e logo hai un horror físico, que é máis ou menos o máis conocido por todos, non? Pero ainda así, nese horror físico hai moitas diferencias, porque, mira, por exemplo, no primeiro apartado que fago, que precisamente do horror, porque, digamos, as temáticas nos libros aparecen clasificadas ou ordenadas, por orden de importancia, non? Entonces, o primeiro posto ocupa o horror, porque digamos que é unha especie de temática transversal que afecta a todas, non? E aparte deste horror sobrenatural, que se digo que ten moita dependencia do horror gótico, hai un horror que é físico. E vime en conta que había como dúas vertentes. Puxen dúas bandas xa a propósito para ilustrar estas dúas vertentes, non? Entón, a primeira vez era Cannibal Corpse, que horror físico, pero, digamos, ese horror físico, esa destrucción do corpo, esa profanación do cadáver, o sea, todas as brutalidades que nos podamos imaginar, que podemos asociar a Cannibal Corpse. Claro, realmente, digamos que a destrucción do corpo prodúcese por unha forza externa, que é o asesino que ven por ti, o psicópata, é o que, digamos, destroza teu corpo, non? Pero, por exemplo, Carcass, que é outra versión que hai de horror físico, é ao revés. A destrucción ven desde o interior, porque o teu corpo empeza a estar invadido por enfermedades raras, que non saber onde salen, os órganos empezan a funcionar de unha forma completamente anárquica, entonces o propio corpo destrozase non porque veña unha forza de fora e lle faga dano, non? Senón, el mismo se autodestrúe, non? Entón, bueno, eso dá un contraste bastante interesante. Pois sí, a verdade. E o uso do satanismo no metal é unha crenza, un símbolo ou unha ferramenta basicamente narrativa? Bueno, a ver, quizá xa é un pouco máis complexo, non? A ver, eu, por exemplo, como este libro
está referido ao metal extremo, pero sí que teño que reconocer que non me metín para nada no black metal, non, porque xusto coincide que, claro, como está relacionado cos grupos de metal extremo galego, hasta o 98 non apareceu o primer grupo de black metal, entonces pues, eso por eso está limitado desa maneira, non? No caso dos grupos de metal satánico míticos desa época, como podía ser Necrophobic, Deicide, Morbid Angel, tal, sí que, claro, hai esa especie como de ataque continuo ao cristianismo, de defensa ao satanismo, Satán es mi líder, porque non sei que estas cousas. Bueno, no caso de Deicide, bueno, pues xa se ve un pouco como a historia, a ver, el tamén o Clemente decía que ibas a suicidar aos 33 anos, e sigue, non? Entonces, pois, bueno, eu penso que ao final sí que hai uns convencementos tal, pero bueno, tamén é unha cuestión un pouco unha ferramenta, estética, non? Sí, un pouco unha ferramenta, non? Que non quita que logo podan ser moi máis ou menos elaborados, non? Pero bueno, sí que hai unha dependencia super grandísima do que é toda a parafernalia da Biblia satánica de Andor la Bey, de moitas películas de terror clásico, hai unha dependencia moi directa, non? Que non quita que los naquele momento non estiveran convencidos, foran consecuentes co que eles, digamos, predicaban nas letras, non? Esa especie de ataque continuo ao cristianismo, de destrucción de todo lo sagrado, de Satán ten que ser o que gane tal, pero bueno, hai dependencia tanto de Venom, que foron un pouco os primeiros que levaron ese aspecto extremo, non? E que logo se diu que era todo un pouco teatral, e logo es, do que te digo da influencia de la Bey, das Biblias satánicas, no que é unha cuestión tanto de simbología, como moitas ideas que aparecen e tal, e bueno, aí, claro, que sea máis ou menos coherente co que dicen, bueno, eso xa non me podo meter. xa vai en cada un. Rise,
Estivemos a escoitar The Voynich Code. Eles son lisboetas portugueses e fan unha mistura aí técnica de deathcore. Que te parece? Sim, bem intensos, têm grandes temas, são excelentes executantes e estão a presentear-vos, a todos aqueles que escutam o Galiza Metálica, um tema novo. Chama-se como Patti Castro e Earth Sleepers. Isso mesmo, Earth Sleepers. É um grande tema, bem neurótico, às vezes, em certas passagens. Sí. Bueno, sin duda tense que molar o deathcore, sin duda. E que decir, pois que estivemos con unha interesantísima entrevista aí con Jorge Taboada Fernández e estaremos na segunda hora ca segunda parte, porque a verdade é moi interesante saber de onde proveñen esas locuras das que falamos e das que escoitamos, no, a música metal. Pero falando de locuras, pois vamos a seguir escoitando uns locos brutales, son de Belo Horizonte. No Brasil fan unha mistura death thrash e groove metal brutal e vas a degustar Eminence. Sim, uma banda que nos traz o tema Burn It Again. Vamos incendiar tudo novamente aqui no Galiza Metálica. Oh yeah!
E bueno, agora tiñamos que facer unha parada neste especial Conexión Metálica no País Vasco e na Navarra, porque aquí en Navarra, en Pamplona concretamente, estivemos cunha bandaza thrash, metal, crossover brutales. Sim, com sons altamente arrepiantes, com o seu To The Bitter End falo dos Electric Kill. Exactamente, unha banda brutal e que ademais veñen a traernos, como quen di, moi de perto. Sí, bueno, hai que decir que todo isto son novidades e estos que están ao ladiño en Vitoria, pois tamén nos veñen traer algo novo. Así que bueno, que decir, unha banda metalcore, hardcore brutal. When Evil Comes. Sim, os que inicialmente eram de facto metalcore, não é? E depois evoluíram para um metalcore mais melódico, com influências de hardcore. Uma bela evolução, digamos, não é? Repleta de atitude. When Evil Comes, The Agony Circus. Vamos a escoitar o poder do norte vasco e iruño. Tonight
Galiza Metálica, o mellor metal de Iberoamérica e da Península. Intento ver en un espejo roto, no se refleja ninguna realidad. Disimular es una profesión, ser mejores ya no importa más. En el medio de una jungla de cemento, otra víctima perdida al celular. 100 mensajes esperando que respondan, 100 mensajes sin ninguna novedad. Algo se esconde bajo la sombra, vuelan sus drones sobre la ciudad. Como si huyeran, la gente corre sin parar, golpes y golpes y soportamos otro más. Por cada sueño tienes que pagar, nadie te lo va a regalar. Las ilusiones en una vidriera están, la nueva moda de la sociedad. Nadie responde cuando la libertad nos empieza a interrogar. Caen estrellas por no brillar, la luna llena no escucha al lobo aullar. Un minuto de silencio más, otro siglo de mera impunidad. Cada amor aprende a lamentar mientras ríe para no llorar. Los motivos vuelven a buscar otra excusa para reaccionar. En un desierto de carne y asfalto, huellas de sangre solemos dejar. Este mundo roto alquila decadencia, tumbas abiertas para nunca descansar. La amenaza en el discurso nos advierte que te cuides de la nueva autoridad. Las ilusiones en una vidriera están, la nueva moda de la sociedad. Nadie responde cuando la libertad nos empieza a interrogar. Uniformados de dolor. En el reflejo, pato por fuera, se ve la distancia. Somos la imagen rota por dentro de la decepción. El pasado nos humilló, el futuro nunca llegó. El destino se fugó, nuestro sueño se llevó. Las ilusiones en una vidriera están, la nueva moda de la sociedad. Nadie responde cuando la libertad nos empieza a interrogar. E recordache que estás escoitando Galiza Metálica aquí no comenzo da segunda hora neste 141 especial Conexión Metálica con bandas latinas brutalísimas como a argentina Arde la Sangre, que acabas de escoitar agora, un metal alternativo brutal. Que che pareceu? Olha, devo dizer-te que no início, quando me falaste de metal alternativo, eu, epá, ok, que desgraça. Mas depois de ter escutado esta banda, Uau. fiquei uau, bem interessante, com bom groove e prova que, acima de tudo, nem tudo o que é arte é fogo, mas sim grande som.
Exactamente. Espejo roto, estivamos a escoitar. Ese é Recomendo vos que sigades Arde la Sangre, merecen moitísima pena. Igual como sim, o que olha, imos a Pati, continuación. deixa interromper-te, é melhor que os sigam porque já que partiram o espelho são 7 anos de azar, não é? Pois. Pobres. Tem que se apoiar com o underground. Mira, olha, acaba de caerse algo. espelho. Claro, é que foi falar de cousas chungas hasta... É mesmo sobrenatural. Bueno. Falamos de maldições. Falamos de cousas Maldiojo. brutales. Hai que falar de Bendecidos. Bendecidos é o próximo tema Pois, que imos a claro, escoitar. depois da maldição. Hardcore vido dende Zapopan, en México. Estamos falando de Del Barrio. Brutais. Vamos. Nem sei o que dizer acerca destes senhores porque são, sem dúvida, uma das minhas bandas latinas favoritas. Pois, Tem sim, grande som, grande atitude. Sei lá o que dizer acerca deles. Queres coitar a bendición? Veña, dalle. Bendecidos. Sim, já que estamos a chegar à Páscoa, não é? Também. Quita, que me deches mal rollo antes. Quita, dalle a bendecidos. camino. Solo, no camino solo.
Escoitas o Galiza Metálica en Radio Filispín na 102.3 FM en Ferrol e Terra de Trasancos. Os venres ás 16, o metal libera o seu espírito máis salvaxe no Galiza Metálica. Bueno, o que acabades de escoitar é unha brutalidade, ademais feito na cultura propia dos mexicanos, ou seja, encántame, en lingaje nahuati, chamase algo así. Que decir deles? Pois a ver se o digo ben, porque é un pouco complicado. A ver, Felipe, ti revisa Tanti Le Xibalba. Parece-me perfeito. Espero haberlo dito ben. É unha mistura progresivo, power, thrash, folk metal. Estamos falando de
Cemican. Sim, bem interessantes. Como disseste, tem aqui uma amálgama de géneros que se funde neste som que é bem interessante e mais na sua língua nativa, não é? Sí, sacaron este 2025 e aínda que estiveron sempre entre o español e a súa lingua nativa, pues sempre tiran por as súas raíces e por mantela viva, que é unha forma Sim, estupenda. bem importante. E soa, pues, genial, a verdade, non hai que decir nada. E agora nos vamos a visitar a unha banda colombiana. Sim, os GOC ou GOG, não sei também como é que se pronuncia corretamente, mas Algo GOC así soa como bem. Gnosis, Oscuridad e Caos, chamanse. Bem interessante. Só pela designação da banda a coisa promete. Sí, é un black misturado con thrash metal, así que promete moito. Imos a escoitar o seu temazo, como se chamaba este? Ziggurat. Imos. Xa entrache en contacto co Galiza Metálica? Se non é así, a que esperas? Envía as túas novedades e a túa música a galizametálica@gmail.com.
mente na casa sem janelas. Pontualmente vejo fantasmas dilacerado. Aguardo equânime o gemer de segredos. Recordarvos que estades escoitando Galiza Metálica con Pati Castro e Filipe Marta, un programa feito en galego e portugués que se emite en 2 países e en 3 emisoras. Pois cales, na Antena Miño na 106.0 FM de Braga en Portugal, na Radio Piratona de Vigo na 106.1 e na Radio Filispín en Ferrol e Terra de Trasancos na 102.3. Bueno, nos vamos a quedar un ratiño por Lisboa porque acabamos de escoitar a Bizarra Locomotiva, unha banda xa mitiquísima, non? De fai polo menos de máis de 20 anos de carreira. Sim, sem dúvida, uma banda de metal industrial. Trouxeram-nos Vejo-me Fantasma, eles que são sem dúvida os expoentes máximos, como disse, do metal industrial em Portugal. Tocam bastantes, têm uma legião enorme de fãs e lançam, digamos, regularmente também trabalhos. Pois nesta conexión metálica tiñamos que ter presente a Portugal e a unhos lisboetas que vamos a escoitar agora mesmo, que acaban de sacar ademais algo totalmente novo, un novo tema, single, sim, de avanço ao novo traballo. Exactamente, Turbulence, que ademais é tamén o nome do próximo traballo, sim, Turbulence. Falamos dos Tóxico, exactamente. Heavy e speed metal. E decirvos que vamos a escoitar despois deles a segunda parte da interesante entrevista que lle fixemos a Jorge Fernández Taboada sobre poéticas de destrucción, así que atentos e agora vamos a disfrutar destas turbulencias con Turbulence. Just
E en este discurso así un pouco global, vamos a facer aí un repaso. Cando pasa por Galiza, as letras cambian algo? Ves algo diferencial? Sí, a verdade, hai moitos puntos en común, non? Pero sí que é certo que, por exemplo, a temática do horror físico, sabes, da violencia, tipo, bueno, por poñer o exemplo de sempre, letras tipo Cannibal Corpse, non tuvo moita cabida. Tuvo máis o terror de tipo gótico, digamos así, letras de tipo introspectivo. E logo tamén tuvo moita pegada, neste caso por caso de Absorbed, ao que é a temática da ciencia ficción, non? Ahora mesmo lembro-me de Absorbed e de Nowhere, que son dúas bandas que, digamos, colleron esa especie de relevo, non? De letras de ciencia ficción, con un inglés moi elaborado, non? Para a época. Pero claro, tamén temos que pensar que todas estas bandas galegas no seu momento, hombre, agora o aprendizaje de inglés é máis doado, sí. É máis doado, é máis daquelas é máis complicado, non? Entón, unha cousa que tamén dixo, non chego a dizer certa gracia, non? Pero sí que me chamou a atención é que, por exemplo, a veces moitas destas bandas que utilizan un vocabulario moi rebuscado, logo se te pos a buscar nas letras das bandas que para eles serán referencia, encontras ese mismo vocabulario, non? Entón, eu imagino como fixen eu, para a miña banda e tal, que moitas veces está usando palabras e tal, e posto a repasar digamos, as letras de outras bandas para coller vocabulario, non? Entón, non me extrañaría nada que moito desas palabras foran sacadas de discos que le tiñen de referencia e digan, hostia, esta palabra, mira que persona, la apunto, a ver que quere decir, tal, pues la meto aquí. Entón, moitas seguramente se construyeron así, non digo todas, non? Pero sí que a veces ves un vocabulario moi elaborado para o nivel de inglés que podía ser naquel momento, que tal. Bueno, eso significa que aprenderon un pouco inglés tamén lendo. Exactamente, que realmente é un aprendizaje, claro. Pues está moi ben, a verdade, é un moi bo sí, unha cuestión de supervivencia, sabes? Sí. Unha cousa, hai liñas que o metal extremo non debería de cruzar ou precisamente este estilo musical está para cruzalas? Bueno, eu creo que xa se teñen cruzado todas, prácticamente. Poucas quedarán por cruzar. Eso xa depende de cada un, sabes? Mira, por exemplo, se nos metemos nun tema así espinoso, como pode ser o racismo, este tipo de cousas, sabes? Eu só lembro, pois mira, dúas letras de todas que analicei, que deben ser unhas, non sei, 1400, non sei cantos. Só hai dúas. Unha, non me podo lembrar do nombre, unha é de Malevolent Creation, e outra unha de Morbid Angel, pero tampouco me acordo, que están un pouco rozando, depende como as interpreten. E de feito, nas dúas, no seu momento tuveron un poquinho de polémica, non? Porque estaban xogando con unha especie de supremacía racial flotando sobre esas ideas, que ao final decir, no, isto non quere decir nada de eso. Pero bueno, digamos que no resto, quitando o que son cuestións de violencia ou de cosas así, digamos, meterse en temas así deste estilo foron as únicas dúas que cruzaron esa liña. Así está un pouco difusa, porque tampouco depende como interpretes, non? Pero bueno, iso ao final depende de cada banda, o que quera cruzar e o que non quera cruzar. Pero a día de hoxe eu creo que xa pouco queda por rebasar. Queda por cruzar, eu tamén o creo. Despois de analizar estas miles de letras, todo xira ao redor da morte. O metal, crees que isto é unha obsesión ou unha lucidez? Porque a morte está moi presente mesmo. Sí, bueno, a ver, desde que el Black Sabbath xa escribiron as súas letras xa, digamos, ligaron ao que é a estética e ese tipo de digamos, de ideas oscuras ao sonido do heavy metal, eu penso que xa marcaron a liña para todo o resto, non? Entonces, bueno, non sabría que dicirche moi ben, penso que está relacionado, o sea, para este tipo de música ten que ir este tipo de letras e non podería ser de outra maneira. O sea, tamén é certo que non é todo horror, é todo tal, hai moitísimos máis apartados, non? Desde ciencia ficción hasta letras que están escritas en bases a, digamos, a influencias literarias. Temos tamén moita letra que igual, bueno, ainda que volve outra vez un pouco a entrar no horror, sobre a enfermedade física, sobre a locura, sobre, digamos, o interior humano, como te percibes, no sentido de os problemas que tú podes ter coa vida misma, sabes? Entón, hai moita variedade. Non sei, sí que é certo que o horror e a morte é un tema central, e que moitas veces é transversal, como moitas outras temáticas, non? Pero non se pode reducir todo tampouco a todo eso únicamente. E ti crees que o gran público entende realmente o que estás coitando ou só consume estética sin sentido, sin máis? Eso xa depende de cada ointe, home. Nos tempos que corren, eu penso que ahora casi está primando máis estética que a propia música, non? Pero bueno, esta é unha opinión moi personal. Que moita xente se pare a ler as letras e que trate de ver o conxunto concreto da banda, pues non sei, penso que
sería un porcentaje un pouco pequeno. Pero bueno, ahora estamos nesta época de todo o visual, todo o que entra polos ollos, todo el videoclip e tal, e aparte que a música da igual que che estemos facendo a combinación no número 500.000 do mismo grupo que está pegando, o do estilo que está pegando agora. Bueno. Ao final eso é unha cuestión, depende de cada ointe. E unha cousa, ti crees que o metal, sin duda, revela esas capas ocultas? Porque ti non crees que, no fondo, non será que o metal está dicindo cousas que a sociedade prefire non mirar? Porque aparte do horror ou da morte, como ti ben dixeches, tamén fala de temas, ao mellor, incómodos ou personales, que ao mellor non están reflexados tan propiamente en outros estilos musicais. Sí, é un dudable, o sea, digamos, eu penso que un dos grandes objetivos ou un dos grandes cousas a perseguir por o metal é a romper o tabús, non? Os tabús que hai nada na sociedade sobre todos esos temas que todo o mundo sabe que existen, o elefante na habitación, non? Todo o mundo sabe que está aí, pero nadie quere falar delo, non? O exemplo que tu pois ese fai un momento da morte é un dos máis claros. Todo o mundo sabe que está aí, e que todo lle vai chegar un momento ou outro, pero nadie quere falar delo, non? Entón, claro, cando xa colocan diante, pois non é unha cuestión agradable nin desexable, non? Pero bueno, sí que é certo que é unha especie como de rotura de tabús, todas estas cousas que non se queren falar, ao final pues poñense encima da mesa. Bueno, e xa para ir rematando, pues saber un pouco como está tendo esta acollida, porque no primeiro libro, sin duda, eu creo que a acollida foi moi boa. Bueno, contanos un pouco que opinas. Sí, pues vai ben, o sea, non me podo queixar, o sea, de que xa teño que facer outra pequena impresión, porque, bueno, ahora realmente, claro, fixen outro día presentación en Vigo, e ahora vou a ter en Ourense, e teño que facer outra pequena tirada, porque basicamente non teño libros. E entón, claro, facer a presentación sen ter un exemplar tampouco ten moito sentido, porque deben de quedarme aquí na casa 5 ou 6, os que fixen inicialmente, e se están encargados. Bueno, pois hai que decir que pola nosa parte dentro de Galiza Metálica sempre apoiamos sobre todo que se faga un pouco este tipo de estudos que consideramos pois que forman parte e rexistran a historia do metal na Galiza e que persoas como a ti pois, que fan de boa vontade e aplicando horas e horas do seu tempo. Así que sempre hai que terte en conta e eu creo que hai que reafirmarse e dachas grazas, non? Sí, o sea, a ver, sí que es cierto que, por ejemplo, digamos, estudios mínimamente serios o con un pouco de lugar en España hai relativamente poucos, non? No estranxeiro é moi distinto, no estranxeiro é unha loca, cando un se pon a mirar bibliografía, de feito, calquer persona que colla o libro, pues, a bibliografía non sei cantas páxinas ocupa, 20 páxinas, e non puxen todas, sabes, había moita máis. Entón, bueno, eu espero que pouco a pouco pues, este campo se vai aumentando, non? Pero xe digo, no que resto de Europa, Estados Unidos, é unha materia de estudio académico tan importante ou tan válida como pode ser outra calqueira, non? Entón, pues, bueno, é un pouco, penso que as cousas terían que ir movéndose un pouco neste sentido. Pois espero que esta entrevista, ao igual que todas as persoas que poidan ler tanto un libro como outro, poidan darse de conta do importante que poder falar con propiedade do que escoitamos. E xa para rematar, se puderas resumir así un pouco Poéticas de Destrucción unha idea, con cal te quedarías ou que dirías? Pois eu creo que dá unha perspectiva que pode ser sorprendente tanto para o que está metido no metal como para o que nunca escoita nada deste tipo de música, non? Que igual se pode acercar un pouco cos prejuicios, digamos que a xente que é externa a este movimento, non? Pero creo que pode resultar sorprendente tanto para uns como para outros. E sobre todo, igual, darse contas, porque claro, no libro aparecen moitísimas bandas, moitísimos discos míticos analizados e tal, e igual, pues esa música que levas escoitando toda a vida, ou esas cancións de Suffocation que levas grabadas xa no código genético de tanto escoitar, e de repente, pues mira, pues fala desto, pues non me había dado cuenta eu que isto era así e tal. Entón, bueno, pode ser unha especie como de espacio de descubrimento para moita xente metida no metal máis clásico. Pois espero que así sexa. Nada, rematamos aquí, pero sin duda que non será a última vez que falaremos contigo. Esperemos. Nada, moitísimas grazas, Jorge, de verdad, un placer. Moitísimas gracias a vos.
Seguimos disfrutando de grandes sons, esta vez traídos directamente da península, directamente de Bilbao, no País Vasco, un metalcore, melodic death metal. Estamos falando de Empire of Disease. Sim, uma banda poderosa, eles têm mantido bastante regularidade ao vivo e também em termos de lançamentos. Diria que eles são mais death metal melódico, bem agressivos e uma banda super interessante. Estão com um novo trabalho por aí, já disponível para audição. Como é que se chama, Patti? The Art of Manipulation. O tema, não é? Mas o álbum é When Everything Collapses. Ai, é verdade. Se não me engano, não é? Sim, estava eu aí pensando noutra coisa. Estava aqui a visualizar a capa, é assim uma capa toda azoada, Sí, com é desenhos verdade. e tal. Bueno, seguida aí a redes porque é interesante esta banda en concreto. Eu creo que no País Vasco, bueno, e todos os alrededores, aí hai unha escena potente e un moi boa produción ademais. Sim. E agora nos vamos con unhas mexicanas. Vamos a falar de Intrótil. Sim, death metal de alta qualidade. É uma daquelas bandas latinas que merece ser conhecida mais profundamente, porque são bem interessantes. Sí, están continuamente dando concertos moi activas nas súas redes sociales e aínda que non sacaron propiamente un traballo novo, hai que decir que están aí sempre dando callo. Estamos falando de Sarius Rivera, Rose Contreras, Cari Ramos e Ani Ramírez. Bueno, brutales estas Intrótil. Vamos a escoitar o que delas. Vamos escutar este Aggression. Galiza Metálica, o teu programa de radio 101% cultura rock e metal galega. From them
traficantes de asesinos al servicio del gobierno promueven el consumo, comerciando la adicción. Una guerra declarada, una guerra declarada. El tiempo es ahora, el tiempo es ahora, el tiempo es ahora. Una guerra declarada, el tiempo es ahora, una guerra declarada, el tiempo es ahora. Estivemos a escoitar unha banda de Buenos Aires, en Argentina. Aquí no Galiza Metálica, Conexión Metálica, unha banda de hardcore e punk que leva activa dende 1998. De quen estamos a falar? Falamos dos Nueva Ética, não os conhecia, passei a conhecer, uma agradável surpresa para os fãs do género. Sí, con El tiempo es ahora, que o que acabamos de degustar. E agora nos vamos viaxando a Costa Rica, porque ali nos espera unha banda de melodic death metal. Brutal. Sim, os Atranol são uma banda mais do que conhecida, pelo menos na cena latina, porque são realmente importantes para a cena e para o seu suporte. Oye, vamos a escoitar a Adriana Muñoz y un temazo brutalísimo, Blood on the Water. Your sense of control
E xa para rematar esta segunda hora, que mellor que quedarnos e facer unha parada técnica en Argentina para falar dunha banda que acaba de sonar de metalcore, que son a Silent Daylight, que fan metalcore ben potente co seu The Silent Patient. E agora vamos a viaxar moi pouquiño dentro do propio país para escoitar thrash metal ben feito. Con quen? Cos Viserys, non é? E trazem-nos un tema en argentino. No, pois que mellor. E calé? O Mártires de Fé. Encántame, sempre me encantaron os mártires. Dalle, dalle.
E demos comezo esta terceira e última hora aquí no Galiza Metálica dunha forma totalmente brutal, cunha banda que recorda un pouco máis ben ao norte de Europa, pero veñen dende Uruguai, dende a cidade de Montevideo. Eles fan symphonic power metal e estamos falando dunha banda brutalísima, Crystal Gates. Sim, através deste tema que rodamos, o Wayfarer's Reverie, realmente lembra-nos a influência desse heavy metal mais sinfónico nórdico, Nightwish e coisas do género, non é? Sí, Carolina Pérez, a súa vocalista, non ten nada que envidiar, a verdade, con grandes vocalistas europeas dentro do xénero. E este Wayfarer's Reverie, a verdade que está englobado dentro dun traballo que sacaron en 2025 ben interesante e que ademais acompañaron con unha orquesta en directo. Foi brutal, aínda que nos escoitamos a versión máis metaleira, non? Sim, e agora vamos até a Ourense. Sí, vamos, é que tiñamos que facer un pouco a Bella e a Bestia, e neste caso vamos a facer de Bestia os No Chilling Siesta Boys, que son os ourensáns que acaban tamén de estrenar un novo traballo. Sí, non há moito tempo atrás, non é? Exactamente, o Kasparov. Vamos a escoitar deste novo traballo que ven acompañado con unha edición gráfica que acompaña tamén pois todo o que é o aspecto do álbum, que un sulcum sangre, carnen devorant, non sangre, sí, carnen devorant. Bueno, imos alá con Kasparov.
Galiza Metálica abre a conexión latina. Sangue quente, ritmo salvaxe e furia que non pide permiso. Fucking bitches, pinches perras, que arda la hoguera. Perras de mierda, así nacimos, siendo culeras, sin sentimientos, salí de una hoguera, malos pensamientos, sin arrepentimientos, ni roles impuestos. Si son las formas, venimos decididas a tomar las calles. Yo no vine a preguntarles, quitarles el poder, tirar todo lo que oprime, tus falsas ideas de equidad y un mundo libre. Fucking bitches, bitches perras, a la hoguera. Fucking bitches, bitches perras, somos guerreras. Sobre advertencia no hay engaño. Salí a quemarlo todo porque era necesario. Vine a destruir tus ideas pendejas. Somos unas perras malditas de mierda. Fucking bitches, pinches perras, que arda la hoguera. Fucking bitches, pinches perras, a la hoguera. Malditas perras, venimos a quemar este pasado. Queremos que arda el Estado. E con moitísima actitud, así son as fucking bitches, co seu perras, pan rock traído directamente de México. Bueno, brutais estas mulleres, non crees? Sim, um tema bem interessante. brutais. E agora nos vamos a visitar a zona da Coruña, porque tamén hai que facer recordación de que isto é o Galiza Metálica e sempre facemos visibilidade de bandas galegas e moi interesantes, ademais, os Martyrium, non crees? Sim, uma das bandas mais interessantes dentro da cena black metal galega, que naturalmente eles também já não iam há bastantes anos e têm bastante rodagem e têm músicos bastante experientes dentro da cena. Vamos a escoitar algo do seu último traballo chamado Rebirth in Death.
Galiza Metálica especial Conexión Latina. Proseguimos escoitando e descubrindo grandes bandas como Larva. Eles escoitamos o seu Devoraremos la luz e, sin duda, creo que vos quedades aí co gusanillo de querer saber máis sobre eles, non? Sim, uma banda de metal industrial bem interessante. Mexicanos. Bem forte. E ben profundos. A verdade é que teñen unhas letras que merecen a pena ler e escoitar. Como decía o noso entrevistado, fai falta a veces profundizar un poquinho máis. Sim, sem dúvida. E agora mismo vamos a escoitar a unha banda que é da zona de Boiro, na Galiza, que está composta toda por mulleres e que son, bueno, toda por mulleres non, que hasta fai pouco era toda por mulleres, pero ahora teñen un guitarrista home, verdade? Sim, parece que sim.
Estamos falando de Agorafobia. Sim, uma banda de, digamos, rock alternativo com algumas nuances punk interessantes dentro do género. Tem um novo trabalho a bater forte por aí, um bocadinho mais soft que os trabalhos anteriores. Pois mas, sim, um pouquinho, é verdade. Sim, mas pronto, a manter aquela identidade da agorafobia, não é? Exactamente, vamos a degustar o seu Silent Lullaby. Alive with earth inside.
E recordarvos que vos podedes poñer en contacto co Galiza Metálica sempre que queirades a través dun mail que é ben fácil de recordar, galizametálica@gmail.com, e tamén podes facelo a través das redes sociales, tanto en Instagram como en Facebook, como en YouTube, como en TikTok. Ainda que, bueno, eu teño preferencia aí polo Instagram. Ti por cal tes preferencia, Filipe? Olha, realmente não tenho preferência por nenhum. Não tes. Só ando por lá porque, pronto, vejo os outros andar. Estou com uma carneirada. Tenho que ter as redes sociais, estou para lá à espera dos likes. Se não acontece, empenho depressões, sem fim, sei lá. Bueno, não tenho preferência por nada. Ninguém me deixa likes, ninguém gosta de mim. Estou a pensar em abandonar as redes, não pode ser. Estou incontactável a partir da próxima hora. Bueno, sabes que eso daríache moitos likes, sabes? E pos todo eso en Instagram. E eu fais un reel, seguro que che dá moitos likes. Sim, quem sabe. Isso. Temos que recordar un gran tema de Erzak, cunha banda vasca que decía algo así como dame like, e dame like todo o rato, ¿no? Pois é un pouco así, vivimos un pouco obsesionados polo like, e a verdad que nos gusta que nos sigades, nos gusta que nos dedes likes nas publicacións, e sin duda pues fai que teña un pouco de sentido facer todo isto, pero non nos centramos exclusivamente en eso. Realmente o que queremos é que escoitedes o programa e que disfrutedes da música, que disfrutedes de coñecer outro tipo de bandas que non aparecen nos grandes medios, nin en outros medios que, aínda que non sexan grandes, pois tampouco se dedican a poñer música que sexa ou con mulleres, ou que sexa latina, ou que sexa simplemente que non salgan nos listados máis básicos. Así que se che gusta algo que non sea básico, estás no sitio correcto, no Galiza Metálica, verdade? Sim, e tivemos que atrás com grandes rotações. Quem escutamos? Os Flores e Fuego. Pois eu do que estaba falando, unha banda hardcore punk que sin duda pois non te ibas a encontrar en ningún outro programa de metal, pero aquí sí. Por qué? Porque merece a pena, a verdade é que o seu tema Wasabi Sabi ten algo entre stoner, punk e rock moi intrínseco, ou seja, son bandas que merecen a pena porque teñen algo que contar e que decir. Sim, sem dúvida. Eu iria dizer mais, acrescentaria mais a essa tua divagação musical, diria que com um título como Wasabi Sabi quase que me leva a deambular sobre molhos orientais. Así un poquinho, é wasabi, o mollo este que se lle pon a comida china, sabedes, ese que non se come, ese que é verde, pois ese, o wasabi. Pronto, eu non gosto do molho, mas gosto da banda. Pois, a verdade é que si, eu tamén gosto bastante, e aparte isto sacaron no en 2020, das dúas cousas. No mollo o lonxe, pero no, sí, gosto. E da banda porque sacaron isto en 2025, eu xa os seguía de haberlos atopado a través de Mulleres no Metal, estos programas tan interesantes donde descubro mulleres en todo o mundo, e quedeime aí con eles e quería que o escoitárades porque merece a pena, ou igual que o que ven a continuación. Eles son Sirakusai. Sim, bem, uma banda bem interessante que vais ter que me elucidar acerca da sua arte. Pois son colombianos, levan xa máis de 10 anos facendo un metal, podese decir entre alternativo, bueno, metal, vamos a englobalo aí en metal e ya, Sim, isto hoje em dia do metal é tudo muito relativo. Guitarras com distorção, cabelos compridos. Podes não ter, digamos, guitarras com power, mas se tiveres cabelo comprido já é metal. Já. Pois fazes um riff mais duro, é metal. É tudo metal. Fazes uma voz mais alcoolizada, é metal. É tudo metal hoje em dia. Metal. Que felicidade. Estamos no paraíso. Estamos no paraíso do metal. Pois vamos a escoitar a Sirakusai que en este paraíso que se chama Kaizen. Desfoga toda a raça, toda a tierra, toda a
indescriptible esténdese a trampa que o primeiro contacto abraza. Resistirse non serve de nada, non poderás fugir. Representas a danza máis macabra, activando todas as alarmas en no profundo do averno que te atrapa. Alguén responde acudindo a chamada. Agora que xa non estás soa, o terror aflora, paralizada mentre se disolven as entrañas, entregada aos coidados da matriarca. Con violencia delicada, a viúva de esperanzas, arrópate, confínate a branca. Nunca tal rene foi unha lápida. As arañas pensan en silencio. E moito metal é o que acabamos de escoitar. Eles veñen de Santiago de Compostela. É unha especie de metal alternativo diferente, feito en galego. Eles son os Nin a Tiros. Estão de volta com o novo trabalho, não o escutei ainda como deve ser, mas espero que mantenha a onda do Na Hora do Lobo, que foi um grande EP. Se mantiverem aquela linha, é fantástico. Se mantiverá aquela liña, sí, a verdade. Estivemos a escoitar As arañas beixan en silencio, así que escoitadio e botade aí un like ou un me gusta ou algo, non? O que falábamos antes. E nos vamos agora a Chile. Por qué? Porque ali en Chile vamos a topar unha banda de glam hard rock ben interesante. Falas dos Force, non é? Sí, unha banda que ademais pois foi ganadora do último Wacken Metal Battle e que ademais pois eu creo que Chile, non é? Sí, son chilenos e creo que che van a gustar porque teñen esa esencia tan glam, tan cañera. Bueno, xa verás. Vamos a escoitar o seu Mr. X. You are the girl, you mask, you wanna be you.
Galiza Metálica na Radio Piratona na 106.1 FM, mércores ás 10 e venres ás 12. Vigo arde a golpe de Galiza Metálica. E xa chegamos ao final deste Galiza Metálica 141, esta conexión metálica con Latinoamérica e tamén, como non, coa Península Ibérica. E con bandas galegas e, sobre todo, moita presencia e visibilidade a bandas que conteñen mulleres nas súas formacións, porque xa que cremos que todo isto nos atravesa, hai que facer visibilización desas realidades que nos atañen e que, ademais, pues, nos axudan a ser un pouquiño máis como interesantes, culturizados e culturizadas e, sobre todo, a ter unha visión moito máis amplia de bandas que, aínda que non salgan continuamente na radio e sean mainstream, son realmente moi boas e, bueno, que merecen a pena ter aí un sitio como The Price, a banda de hard rock de Belize que acabamos ahora mismo de escoitar. Que che pareceu? Este tema Funhouse Mirror pareceu-nos um bom tema de hard rock, aliás, uma banda bem interessante e, sendo do Belize, vou ter mais atenção nos seus sons. Aliás, temos já destacado esta banda num Mulheres no Metal, sí, atrás no Galiza unha Metálica. voz brutal, a que eu me namorei totalmente, que era a de Maggie Luton, increíble vocalista, brutal. Sem dúvida. E agora vamos finalizar com os Rapper God. Exactamente, unha banda pois que nos ven dende Buenos Aires, que como vedes hai unha escena ben viva e ben plena. É unha mistura de death e black metal e vamos a rematar con eles recordándovos que tedes que facer un pouquiño máis por poñervos en contacto co Galiza Metálica, por contarnos as vosas cousas, aínda que estamos moi contentos porque recibimos moitos mensaxes, incluso ata no iVoox. Moitísimas grazas a todos vos, porque é un gustazo saber que está chegando esta mensaxe, que está chegando esta forma de facer radio diferente para persoas tamén diferentes, que queren algo máis, que buscan algo máis e que buscan tamén, pois, coñecer novas bandas, que eu creo que é interesante, non, Filipe? Sim, sem dúvida alguma, e o Galiza Metálica cumpre bem esse papel. Exactamente. Bueno, moitísimas grazas tamén a ti, Filipe, por acompañarnos durante todo este programa, esta conexión metálica brutal. Sempre eres super benvido e, ademais, encántanos poder facelo en galego e portugués, porque consideramos que é importante tamén facer esa conexión lingüística, non? Sim, sim. Os galegos vendo-se gregos para entender o português. Como? Lá está, os galegos vendo-se gregos para entender o português. Ai, vendo-se gregos, que bueno, isto que é como un trabalínguas. Sim, é um dito português. Ai, non sabía. Os galegos vendo-se gregos aprendendo portugués. Sim, é uma adaptação, non é? Bueno, vale. Vamos aí aprendendo cousiñas. Pois decirvos que moitas grazas por estar aí, portugueses, galegos, españois e latinos. Que vaiades moito a ver concertos das vosas localidades, que merquedes música e que fagades sempre o posible para que a vosa comunidade sexa sempre metálica e, como non, que Galiza siga sendo metálica.